Shield da competición absoluta femenina, selección galega contra Middle East, selección que ven representando os países do Golfo Pérsico, Qatar, Bahrein, Emiratos Árabes Unidos, todos os países desta zona. En xeral, a maioría do equipo está formado por xogadoras de procedencia de outros países. Vemos moita irlandesa, ou de nacemento ou de ascendencia. Primeiro ataque para as nosas. Antonella abre o balón para Eva. Eva busca o pase cara a Tan. Intercepta Tan. Circulación para Iria. Iria con Alba. Busca o golpeo Alba. Balón ao pau superior. Cae o rechace a Tan. Intercepta a xogadora de Middle East. Vale, polo equipo galego temos a Silvia na portería de Turonia. Primeira liña para Sara e Eva, ambas de Fillas de Brogán. Por diante está Antonella de Turonia, Ángela de Estrada Vermella, Iria da Ouriense, Alba da Ouriense e Eva de Fillas de Brogán. E en punta, Tam de Estrada Vermella. Este partido correspóndose coa primeira semifinal da Copa Shield, da categoría absoluta de femenino. A Copa Shield dispútana as equipas que non se clasificaron para loitar polo título absoluto, digamos, no gaélico, en todas as competicións, en todos os torneos, tanto internacionais como este, ou no caso galego, a Copa e a Liga. Acostuma a dividirse o cuadro en dous, os mellores clasificados loitan polo título e os equipos que quedaron peor clasificados loitan por unha segunda copa que se chama Copa Shield. Isto dá a oportunidade a todos os equipos de xogar un gran número de partidos. Se quedas eliminado na primeira fase, iso non supón que te vayas para casa e que non xogues máis, senón xogas por unha copa secundaria. A verdade é que é un sistema que está moi ben, porque iso dá a oportunidade de seguir xogando, de seguir competindo e de continuar vivindo experiencias. Neste caso, aquí en Waterford, de non ter habido Copa Shield, pois onte a nosa equipa femenina quedaría eliminada e hoxe pode loitar por un título. A nosa equipa femenina A quedou eliminada por moi pouco, simplemente por un punto no último partido. Empataron a 9, de telo gañado terían pasado a loita polo título. Estiveron nun grupo moi forte, moi igualado. Para que vos fagades unha idea da igualdade que había nese grupo, Galicia gañoulle a primeira clasificada, que foi Francia, e non pudo pasar de ronda. Quedou eliminada ao quedar terceira clasificada do seu grupo. E a máis, falando con punto para Middle East, adiantanse no marcador. O que vos comentaba, falando con xente que coñece bastante ben a todos os equipos participantes, decíanos que o grupo no que estaba encuadrada a selección galega era o moi forte con moita diferencia, que sen dúbida todas as equipas aspirantes a levarse estos World Games na categoría absoluta femenina estaban no grupo da selección galega. A selección galega competiu moi ben, de feito gañoulle a Francia, que é unha das semifinalistas. Ao quedar primeiras pasaron directamente ás semifinais. O nivel da nosa selección foi moi bo, competiron moi ben, plantaronlle cara aos mellores, gañaronlle a Francia, pero por desgraza non foi posible pasar a loita polo título absoluto, así que estamos aquí competindo pola Shield. Compañeiro Chaves, aquí a cámara, algo que comentar? Nada, pouco máis que añadir ao que dixestes ti, que a verdade que o grupo que tiña Galicia A marcou fora o Amper. Un grupo moi complicado donde, por exemplo, as últimas creo que tamén lle ganaron a Galicia, cando Galicia foi capaz de ganar as primeiras. Era un grupo moi forte e, pois tuveron a mala suerte con carambola, por un punto acabaron na Shield en vez de competir pola absoluta, pero nada, é un trofeo máis que ten que competir e, por supuesto, confiamos en que o poidan acadar. Correcto, confiamos nas nosas
Igualmente, estamos moi orgullosos e orgullosas do seu traballo, de como están competindo, e fagan o que fagan, para nós son as mellores. Tanto elas como todos os deportistas que están esta semana aquí en Waterford competindo. Bloquea a xogadora de Middle East o disparo de Alba. Están facendo moi boa defensa as xogadoras de Middle East. Forti a favor da selección galega. Saca Ángela. Recibe só a Iria, a nosa número 2. Parede con Alba. Conexión a Ouriense e punto. Empatamos. Middle East 1. Selección galega 1. Buscamos as marcas, plantexamento ofensivo das nosas, como de costume. O noso adestrador, Pablo da Silva, sempre plantexa uns partidos moi ofensivos, intentando ter a iniciativa, intentando buscar a equipa rival. Moita valentía no plantexamento da nosa equipa femenina. Balón para Alba dentro da área, combina con Emma. Emma rodeada de xogadoras de Middle East, circula para Alba, golpea Alba, e balón ás mans da porteira, quedouse curto ese disparo, disputa de Vane, que a número 10. A verdade é que Middle East está plantexando un bloque baixo moi efectivo, están achicando moi ben, e como vedes, conforme se achegan as nosas área, están metendo aí un vitrasa debaixo dos paus, é moi difícil finalizar. Balón en longo, anticipase Vane, moi ben Vane, disputa aí, xogadora Middle East, Carmans, Vane Copé, falta clara de Vane, saca número 3 de Middle East, balón en longo, e gaña a disputa xogadora de Middle East, dispara, fora. Sai do terreo xogo Iria, entra Nerce, xogadora de Estrela Vermella. Co balón Ángela. Ángela, a nosa xogadora máis veterana e máis experimentada, leva no gaélico desde os comezos de Estrela Vermella, xogadora do Concello de Ortegada, Cortegada Concello, non Illa, non vos confundades a xente da Arousa, a máis agora mesmo dato que non me pediu ninguén, pero en Cortegada xa non vive ninguén, parque natural. E Ángela é a xogadora con máis partidos da historia das nosas seleccións, tanto masculina como femenina, e estivo no primeiro mundial, nos primeiros World Games que tiveron lugar no 2015 en Abu Dhabi. Estes son os seus quintos World Games. Avanza a selección galega, filtro balón Alba, Camán Tan e gol de Tan. Adiantámonos no marcador. Selección galega 4, Occitania 1. Para a xente, outro dato que non me pedides, Chávez xa se rí, pero para a xente que nos seguides, que sepades que en vos fala é do Baixomiño da Guarda. Ali pois temos moitas particularidades no noso galego, temos moitos rasgos dialectais, e un deles, pois, por exemplo, se escoitastes ben, dixen 4, non 4, porque as palabras que en galego son CA, nos decimos como en portugués CUA. Cando decimos cuando, 4 decimos 4, e así sucesivamente. Para máis datos e curiosidades filolóxicas, podedes comentar aí na caixa de comentarios e vos la resolvo no seguinte partido. Avanza Tan para Alba, Alba diante a porteira,
Pita pasos o árbitro, pasos claros de Alba, hai contacto, pero tal vez non suficiente para que tivese pitado falta da porteira de Midelís. Saque de Midelís, presión alta das nosas, aí Loreto presionando, Loreto que acaba de entrar no terreo de xogo, xogadora de Grovias, campeoa da Liga Galega este ano. Loreto, xogadora que tivo que repoñerse unha lesión moi grave na temporada pasada, na tempada 2024-2025, rompeu o ligamento cruzado, perdón, na temporada anterior, rompeu o ligamento cruzado na Copa Galega, tivo unha longa recuperación na tempada pasada, na 2024-2025, só chegou para xogar a Copa e este ano xa a pleno rendemento, foi clave na consecución da Liga por parte de Grovias, a equipa do Baixo Miño, adestrada por quen vos fala, que logrou o título na súa terceira temporada na Liga Galega. Algo totalmente excepcional que unha equipa cunha traxectoria tan curta lograra gañar a Liga, máis nunha Liga moi competida, onde todo estivo moi aberto ata o último momento e se decidiu na última xornada nun enfrontamento na Guarda entre Ouriense e Grovias. Saúdos para a xente da Ouriense, sobre todo para a xente da equipa femenina, que a verdade fixeron unha tempada moi boa, pelexaron a Liga ata o último momento, liderando a táboa, chegaron á final da Copa, e a verdade que merecían ter levado algún título. É verdade que levaron a Supercopa ao principio da tempada, pero bueno, eu creo que merecían por regularidade ter gañado a Copa ou a Liga. Vale, imos proceder á entrevista patrocinada por Deporte Galego. Teño comigo a Juan, o adestrador da selección feminina B, Juan que forma parte tamén do corpo técnico de Turonia. Estamos xa a pouquiño de xogar a semifinal ca selección B. Como ves a nosa equipa, Juan? Sensacións? Pois moi boas sensacións despois do maratón que tivemos que facer onte, no que xogamos 4 partidos nunha única xornada e fomos de menos a máis. A verdade é que eu nos vexo o equipo con todas as posibilidades para pasar a final e logo xa veremos con quen nos toca na final e ir a por todas, por suposto. A nivel técnico, a nivel de rendemento, a verdade que coñezo a maioría das rapazas, pero estou sorprendido que para moitas isto é a primeira experiencia nun evento así, é moi exixente, están xogando moi ben, están dando un nivel altísimo. Como valoras iso, sobre todo o rendemento das xogadoras máis novas, a madurez que están demostrando e o ben que están xogando? Pois un pouco seguindo o que distí, creo que isto é unha aprendizaxe moi boa para esas rapazas que con 18, 19 anos están empezando a ter pois unhas experiencias competitivas de moito nivel e que vai ser moi importante para a súa formación e para a súa traxectoria deportiva. E última pregunta, como se vive como adestrador un torneo como este? Pois eu o vivo empezando moi calmado, logo xa me vou poñendo un pouco máis nervioso e ao final acabo totalmente crispado e loco perdido, pero de momento están saindo as cousas, así que espero que sigan así. Perfecto, pois moitas grazas, Juan, sorte no partido que temos por diante e parabéns polo teu traballo. Temos aí as nosas facendo piña. Antes, hostia, pues alguien me mostró diante de Occitania. Era Xirok, 100%. Pero eu dixen Xirok e alguén me viu co teléfono, alguén estaba levando o marcador e puxome, é Occitania. Están random de Francia que non é Bretaña, da igual. Estánme comentando aquí os xogadores e xogadoras que temos na banda que no partido anterior o rival era o Xirok, non Occitania. Eu pensaba que era Xirok, de feito dixen na retransmisión, pero alguén do corpo técnico viu a correxirme, a decirme que era Occitania, agora din que era Xirok. Ben, é unha
rexión, zona, nación, o que queirades de Francia, fose Occitania ou fose Xirok. Desculpas á equipa rival, se me equivoco no nome. É moi difícil facer o seguimento de todos os partidos, estamos xogando contra moitas equipas, estamos facendo seguimento de 4 seleccións galegas, hoxe estamos con eliminatorias, enterámonos dos rivais onte ao final da xornada, así que iso é moi difícil facer o seguimento. Punto para a selección galega, aumentamos a nosa ventaxa, selección galega 5, Middle East 1. Lembramos que Middle East é un combinado que ven representando os países do Golfo Pérsico, países como Bahrein, Qatar ou Arabia Saudí. Ainda que non sei se pode apreciar na retransmisión, a maioría das xogadoras son de ascendencia europea, moita irlandesa no terreo de xogo, nacida ou fillas. Anticípase a porteira Silvia e anota Middle East. Recurtan distancias, Galiza 5, Middle East 4. Unha mágoa esta xogada, porque a verdade é que un dos fortes de Silvia é esa anticipación. Silvia posicionase moi ben, ten moi boa visión de xogo, pero é imposible facelo perfecto. As rivais tamén xogan, e en algunhas ocasións, pois, elas son as que gañan a partida. Balón en longo para Leti, Leti combinando con Eva, Eva busca o disparo, e dentro. Punto para a selección galega 6, Middle East 4. Corríxenme aquí desde o banco da selección galega. Imos 3 arriba. Selección galega 7, Middle East 4. Pasos da xogada Middle East, posición para as nosas. Tamén desculpade nos posibles erros que poda ter no marcador. Con tantos puntos é moi difícil seguir o tanteo. E non temos marcador aquí, pois temos que fixarnos en que marcan os ampers, en que marca o árbitro. Punto de Emma. Abrimos brecha. Galiza 8, Middle East 4. Gol da selección galega. Tamén aquí dando máis corrección sobre o partido anterior. Deixemos que era un equipo dunha zona de Francia. Punto. É toda a información que necesitamos. Falta sobre Leti. Leti ofrece o balón, ofrece yo a Loreto. E Loreto deixa yo a Eva. Con este gol xa nos imos a 7 puntos arriba. Galicia 11, Middle East 4 e punto de Eva 12-4. Comeza a ser xa unha ventaxa moi favorable para as nosas. A verdade é que nos resarcimos moi ben o gol de Middle East. E mal saque da porteira, recupera Nerce. Nerce con Emma, golpea Emma e gol. Moi ben as nosas. Moi ben esas marcas. Ainda que agora consigue sacar rápido a porteira de Middle East, pero mantén presión intensa as nosas, intentando recuperar rápido. Na selección galega femenina temos aquí no banco a Pablo da Silva, veciño meu do Baixo Miño, unha comarca moi prolífica de adestradores. Estou eu da Guarda adestrando a Grovias. Está Pablo, pasos de Leti, claros, ben pitado. E temos a Pablo da Silva, que de Goián. Saúdos a toda a parroquia goianesa. Outro dato que non me pedíchedes, pero que vos dou, eu xoguei o fútbol aí en Goián, en xuvenís. Moi boa xente en Goián, moitas amizades. Pablo é unha delas. E Pablo, un dos nosos adestradores máis experimentados,
leva de adestrador de Estrela Vermella desde o ano 2015 e como adestrador da selección femenina desde o 2019. Este é o seu terceiro mundial e gañou o europeo do 2018 e varios torneos internacionais como o torneo da Haya do 2025. E nos mundiais, o máximo logro dunha selección galega dirixida por el foron as semifinais no 2019 en Waterford. Dubido agora no dato que vos din Estrela Vermella, non sei se empezou no 2014 ou 2015, pero aproximadamente sobre eses anos para que vos fagades unha idea. Iso é unha mostra moi clara da experiencia deste adestrador e do seu compromiso co gaélico. Punto para a selección galega, punto de TAM, 16-4, a verdade é que xa está case pechado o partido, é moi difícil que remonte Middle East. Temos unha ventaxa de 12 puntos, terían que marcar 4 goles no pouco que queda. Chaves, eres consciente do que acaba de pitar o árbitro? Foi forte, non entrou o balón. Pois debeu de haber aí discrepancia entre o árbitro e os Ampers, porque o árbitro marcou o gol e o Amper debeu de indicarlle que foi forte. Agora sí que entrou, así que mantemos o resultado que vos dixen previamente. Selección galega 16, Middle East 4, Middle East necesitaría 4 goles para simplemente empatar o partido. Gañamos a posesión e punto de Alba. Alba tamén unha das nosas xogadoras máis experimentadas de Auriense, leva moitos anos nisto do gaélico e moitos mundiais, moitos torneos internacionais ás súas costas. Teño aquí na banda comigo a todo o equipo B femenino, dándolle folgos súas compañeiras. Aquí, aínda que teñamos dúas femeninas e dúas masculinas, todas somos o mesmo equipo, todas nos apoiamos e formamos un bloque sólido e unido que barre pola nosa terra. Novo gol da selección galega, 24, a verdade é que está sendo unha victoria moi clara das nosas. Está funcionando moi ben o plantexamento desde o banco de Pablo da Silva e a execución das nosas xogadoras no campo. Estamos interceptando moitos saques de porta da selección de Middle East. Como vedes, o saque de porta é algo clave en gaélico. Sácase moito de porta, xa que o anotar, sexa gol ou sexa punto, ten que sacar a porteira desde a súa portería e se faz unha presión moi efectiva se consigues marcar ben a rivais e que o equipo rival non logre atopar as súas compañeiras. A porteira, pois, roubas en posicións moi avanzadas e podes penalizar moi rápido. Isto é algo moi habitual no gaélico, a maioría dos equipos buscan isto. É raro ver bloques baixos, equipos que se metan atrás e que defendan sen presionar. Iso só se ve cando quedan poucos minutos e tes unha ventaxa no marcador, pois intentas pecharte atrás, non arriscar na presión para non deixarlle espazos da equipa rival no caso de que dean sacado ben e te collan as costas. É algo que tamén vemos na Liga Galega. Na Liga Galega, todos os equipos que compiten polos títulos son equipos que buscan esta presión alta, esas marcas, e iso resulta en que hai moita emoción e vemos partidos moi competidos e moi emocionantes. Novo gol da selección galega, 23-4, a distancia xa é insalvable para Middle East, 19 puntos arriba, xa parece que as xogadoras de Middle East danlle as costas ao partido, xa non se lles ve animadas, parece que baixaron os brazos. Fallou Galiza este ataque, balón fora de Emma e posesión para Middle East. Emma resarcíndose, intenta roubar, pero pita falta o colexiado. Balón en longo, buscando a número 10 de Middle East, avanzando, defensa moi intensa das nosas, pita falta o árbitro, balón a banda, filtras o balón ao centro e anticípase Vicky de Auriense. Vicky con Iria, contra para as nosas,
Alba sen oposición, achégase aí a primeira defensa de Midelis, escápase yo solo Alba, Alba para Iria, Iria remata e para a portería de Midelis, recibe Alba e tira fora. Estamos empezando xa a fallar un poquinho a voz. Segundo partido que emitimos hoxe, o primeiro foi máis longo do habitual, con prórroga e penaltis. Falta, empurrón da xogadora de Occitania sobre Vanessa Puente. Cambio na selección galega, retírase Iria, entra Eva. Pois temos a primeira selección galega finalista, así que primeira final que nos vai tocar retransmitir. Para que nos está vendo en directo, en breves anunciaremos nas nosas redes, principalmente nas historias de Instagram, o horario da final XIL femenina que vai disputar a selección galega. Ángel, sei que me estás vendo, busca aí xa o horario e cando podas confirma aí nas historias o horario deste partido e tamén confírmanos aquí a xente estamos na retransmisión a que hora temos que coller novamente a cámara. Temos aquí en remoto a Ángel de Estrela Vermella axudándonos coas retransmisións a nivel técnico. Ángel que non está presente en Waterford, pero que está facendo tamén un gran traballo tanto de preparación como agora de axuda na logística. Mientras estamos aquí en Waterford, disponible case 24 horas. Grazas polo teu traballo, Ángel. Falta para Midelis, disponse a golpear a número 6. E fora. E final do partido. Victoria das nosas, parabén rapazas. Selección galega 23, Midelis 4. Primeira final para as nosas, final da XIL. Agardamos vos na loita, porque pode ser o primeiro título das nosas aquí en Waterford. Teño aquí a María Estrada, unha das xogadoras do B. María, como miraches as túas compañeiras do A? Espectaculares, xogan que meten medo. Gran partido das nosas, non hai moito máis que dicir, en poucas palabras defínese a perfección o rendemento das nosas. Pola miña parte, despídome, vémonos no seguinte partido, tedes os horarios nas redes de Gaélico Galego e vémonos tamén na final XIL das rapazas. Grazas por seguirnos nesta retransmisión.